Ola, boas, son Antón e vou presentar a miña peza. Esta peza, como aparece aquí no cartaz, chamase El Sapel Corona. É unha peza que xusto rematei no Brán, coa temática do coronavirus, do confinamento. Esta peza nace unha vez que acabei a carreira. Eu son graduado en Belas Artes e xusto acabei o TFG, que trataba a temática das vanguardias galegas e de Luís Seoane. Pois eu quixen continuar un pouco nesa liña de traballo, xa que estaba tan metido nela, e decidín facer unha reinterpretación do traballo de Luís Seoane, unha peza do 1967 que se chama La Inmigrante. Eu quería un pouco facer unha personificación, é dicir, personificar o propio virus, para así, un pouco a través dunha pintura bastante sinxela, sin moita complexidade, un pouco seguindo esta liña que facía Luís Seoane, seguir un pouco a liña de traballo del, pois facer unha personificación do virus. E nada, foi iso o que decidín. A través de recursos de simboloxías, pois intento un pouco representar o que para min foi o coronavirus e un pouco a situación que hai en España, é dicir, tanto a hora da pintura en sí mismo ou incluso como fixen o propio cuadro, é dicir, a usar dúas pezas de retales para un pouco representar as dúas normalidades, é dicir, esta nova situación, ou incluso outros símbolos que poden ser as mans, ou este triángulo, ou o cuadrado, o rectángulo do atrás. Pois é un pouco eso, continuar o traballo de Luís Seoane, que era o que estaba facendo xusto antes de rematar o grado, acabar a universidade, é un pouco a través de unha figura personificar o virus, e nada, unha peza bastante sinxela, pero é o que decidín facer no momento en que me puxen a facer a obra.